pues somos un corpo dividido en dúas partes. Cando estamos por aí, que vamos a visitar a familia, aos amigos, pois tamén estamos pensando na outra parte, que é onde hai 70 anos que vivo, Marcial. O corazón Mira, dividido. fixo agora, claro, é un corpo dividido. Agora, o 15 de novembro, fixo 70 anos que cheguei aquí a Buenos Aires. O pequeno Carnés, que é Wilde, que é o meu barrio. 70 Mira, anos, esa toda foto a que vida. estamos vendo, ese taxi co nome de Vimianzo, non? Eu xa non me acordaba disso, non? Aí na Matanza do Porco, tantos recordos, tantas lembranzas. Eu non sei se te acordas do último Nadal que pasaches no Mouzo, en Carnés, en Vimianzo. Acordaste? Sí, Marcial, acórdome. Eu era moi pequeniño, ainda non cumplir os 6 anos. Bueno, sí, fago memoria de moitas cousas. É algo que pode chamar a risa, non? Imagina, eu sempre teño presente que naquel tempo os rapaces non comíamos na mesa cos maiores. Es verdade. Poñíamos unha mesa aparte ao cuidado de outro maior, de outra persona maior, entonces esa persona atendía de nós, mentre os maiores estaban ca súa vida na outra mesa. Sempre aquel acuerdo que teño, pensa que tiña apenas, ainda non tiña 6 anos, era que cando terminamos de comer, que non sei que comida foi, servíranos de postre melocotóns. Para un rapaz de aldea que tiña menos de 6 anos, aquilo para min era unha maravilla que me quedou grabado, como tantas outras cosas que che quedan grabado a través da vida, non? Cousas concretas. Esa foi unha delas, foi o Nadal do ano 54. Melocotóns, pexegos en almibre, E eu recordo que lle queda carón desa lareira. Pois mira unha cousa, ti estiveches sempre con Galicia no corazón, pero sobre todo con Vimianzo e co teu Carnés natal. Temos unha sorpresa para ti, gustaríame que estiveras atento, moi atento á pantalla, porque o que fixemos esta mañá en Carnés vai con todo o cariño para ti nestas datas do Nadal. Este é o agasallo da túa xente, mira. Evaristo, xa ves onde estou, Adrede, viñen ata aquí para abrir esta porta que tantos recordos che trae. Sabes onde estamos, verdade? Esta é a cerca de San Cristóbal. Aquí é onde pasaches, pois non sei cantas festas, comendo os callos de Carnés, na famosa fajía. En exclusiva para ti vou abrir a porta da igrexa de San Cristóbal de Carnés, o teu santo patrón, que é o que realmente lle chega ao corazón e lle toca a fibra sensible a todos os veciños e veciñas desta parroquia. E aquí, xusto en riba de min, temos o reloxo que foi doado no ano 1962 polos fregueses de Carnés na República Argentina. Non sei se a ti che tocou parte deste agasallo. Estou con Rocío, da Comisión de Festas de San Cristóbal de Carnés, e algo creo que che ten que contar. E dicirche desde a Comisión de Festas que moitas gracias por colaborar cada ano con nós, e bueno, despois de todos os anos estes que estás colaborando ca festa, vamos che dar un agasallo a ti. A chaqueta cazadora de San Cristóbal, anda que non está solicitada en toda Galicia, diría eu, E aquí estamos diante da casa na que naciches e viviches ata os 6 anos, ben o sabes, non? Está case como cando ti a deixaches. E aquí rematamos o percorrido, Evaristo, a carón desta lareira na que ti pasaches tantos nadais, moitos non, porque con 6 anos xa sei que marchaches, pero sí sei que esta casa e esta lareira che traen moitos recordos. Prométoche que este ano, neste Nadal, vou comer os pexegos con almíbar a túa saúde, porque sei que era o que máis che gustaba cando chos poñían aquí nesta mesa. E aquí teño a teu padriño. Tamén me gustan a min. Había aquí unha mesiña pequena, e meu pai e máis meu abuelo comían aí na mesiña iso. E nós comíamos nunha mesa que había aí de subir e baixar. No comedor comía chegando a día de festa. Demais comíamos sempre na cociña. O día 31 de diciembre fago 95 anos. Me gustaría que viñeras o meu cumpleanos, pero sabes o que é imposible. Pero, de todas formas, non te olvides de vir, que eu teño moita ganas de vervos, ou ver se podo chegar a tomar algo. E non dudo,
porque estaba moi cansado. Bueno. Moi emocionados. Emocionouse Evaristo a ambos e emocionouse lados. tamén Marcial, Sí, claro. Estades moi emocionados os dous, xa dixemos e xa adiantamos que hoxe ia ser unha tarde chea de emocións tamén para Marcial porque esta historia tócache a ti, compañeiro, tamén moi de preto. Non sei se podes falar, podes te recompoñer. Home, é complicado, non? O que é a vida, non? As voltas que dá esa lareira, esa mesa da que estamos falando, e a casa na que vivo eu. E a casa na que vives ti. Como é a vida? Como é a vida? E dai saío Evaristo prácticamente, ainda que naceu na casa do lado, el criouse ata os 6 anos aí nesa casa, e agora cando ven a Galicia, pois está con nós, estivo este verán, e xa o estamos botando moitísimo de menos. Como bota de menos o seu padriño? Sí. Que vai cumprir 95 anos, que se di moi pronto, Evaristo, bótame unha man, home, fai favor. Sí, Evaristo. Mira, nos que non coñecíamos ata o de hoxe a vosa historia, a túa historia en concreto, estamos moi sorprendidos polo feito de que, sendo tan pequeniño, un lugar se poida marcar desa maneira, non? Que durante toda a vida o teñas tan presente, o leves no corazón e o leves por bandeira, porque estábamos vendo aí un anaquiño que mesmo predicas co exemplo e nas festas colaboras dun xeito bastante importante. Contanos isto. Mira, quero dicirche unha cousa, por repetido que sea, sempre eu digo unha frase que teníamos un músico moi famoso, que andaba pasando por todo o mundo, ou por todo o lado. Ui, estamos tendo a algún ter problemiña problemas, de sí, son. para escoitar a Evaristo. Todo o barrio. Temos algún problemiña de son, imos ver se o podemos solucionar de seguido seguimos falando con Evaristo, pero o que comentaba Marcial é a primeira impresión que tiven eu, non? Que curioso que un neno tan pequeniño, ainda que víamos esas instantáneas da súa vida aquí en Galicia e víamos que era un cativo moi feliz, como un lugar se pode marcar de tal maneira sendo tan pequeno. Sí, polo que dicen antes, porque nunca deixou de estar en Galicia, non? Que tamén contribúe a familia, non moitas veces. Quero dicir que a familia contribúe a que esos recordos que o mellor ti non terías porque eras moi pequeniños, pois afloren, estén presentes, non? No, pero el xa se preocupou dende o primeiro momento de non esquecer eses recordos. E hai algo que, para que vos deades unha idea do pendente que está Evaristo de Buenos Aires, ou de Galicia dende Buenos Aires, non? O que pasa na aldea, eu vivo ali e hai cantidade de noticias que pasan Entérase antes, Evaristo. que sei delas por Evaristo que está en Buenos Aires. Sí, eu vexo, está no grupo de WhatsApp da parroquia, Sí. está en todas as movidas, está pendente de todo canto pasa, e digo, pasou isto, morreu, pois tal veciño. O que dicíamos antes, a súa cabeza e o seu corazón están aquí, aínda que o seu corpo estea ali. E supoño que influiu moito tamén o feito de que casara cunha galega. Mira, o temos de volta, non sei se que nos ben. escoita. Evaristo. Sí, escoito, Vale, escoito. desculpa Bueno, a que miña xusto muller- ibas falar algo importante e tivemos un problema de son, pero estamos atentos. Contanos. Non, decíache que eu repito sempre unha frase que era de un músico argentino que andaba polo mundo adiante, e sempre que viña a Buenos Aires volvía a súa casa. Entonces decían, e volvistes? E el decía, no volví, porque nunca me fui. Claro. E eu creo que o emigrante nunca se vai da súa terra, porque podemos ir polo mundo adiante, pero cando salimos de Galicia, creo que no noso corpo queda pegado un pedaciño de terra, un anaquiño de terra que por máis que pasen os anos, levámosla con nós sempre. Y eso no se pode esquecer nunca. Y siempre nos vai arrastrando a ese lugar que nos dou vida. Pero hai xente que pasa polos lugares, incluso polo lugar no que naceu, sen pena nin gloria, non? Nos puidémolo comprobar esta mañá, eu xa o sabía, pero os compañeiros do can anda aí, que me acompañaron durante toda a mañá grabando esa sorpresa que che quixemos dar en Carnés, quedamos impresionados ao comprobar e saber como a xente se acorda de ti, iso que ves nos veráns e con tempo limitado, non? Como a xente sabe quen eres, o que colaboras e como te queres sentir un veciño máis da parroquia, como calquera outro dali, como se nunca saíra de Carnés. Que Marcial non son misionais. Eu, de alguna forma, pero aquí
Ay, volvemos a ter problemas de conexión con Evaristo, con ese discurso impecable que tiña, con esa emoción coa que falaba. Eu que teño compartido moitas e moitas tardes de plató co señor Mouzo, teño que dicir que ele é un home sensible, pero poucas veces tan emocionado te vin como neste momento, Por iso boteime a falar porque non sabía se podías manexar a situación. Estás moi emocionado ti e veíamos tamén a Evaristo cunha emoción. Que ten de especial Evaristo? Evaristo é así, o sea, é unha persoa tan natural que é como é. Non finxe, non interpreta, non se pasa ao castelán ou se fala dende alá arriba como se fose algo superior. Non, Evaristo é... Ten un galego precioso. É así, ten un galego precioso, que por iso decía eu que apenas se lle notan eses toques porteños, non? Todo o contrario, notaselle máis ben o acento típico de Vimianzo. E por iso eu lle preguntaba canto daría por estar hoxe aquí no seu concello, porque eu sei que leva Vimianzo no corazón. Xa temos de volta. Estamos intentando recuperar esa conexión porque estamos pues, totalmente presentes nesta conversa que estamos tendo a ambos los dous lados do océano. Evaristo, bonitas palabras as de Marcial hacia ti, máis cariñosas imposible. Tamén me gustaría que lle mandache ti algunha mensaxe porque está moi emocionado. Bueno, pues unhas palabras de despedida, se che parece ben. Bueno, muy agradecido por este momento a Marcial, a todos ustedes, y unha aperta moi grande para todos os meus veciños de Carnés, de todo Galicia, meus amigos de Palmeira, para todos, porque para mí son maravillosos. Pois un aplauso dende o plató quen anda aí desde os nosos corazóns. Reponte, Marcial. A todo isto que temos que falar esta noite, que temos Títano pensando en ti, a 1 da madrugada. A ver de onde saca las forzas. Unha aperta grande.